Bueno, bons días. Vamos a ir con as noticias doce, vale? Vamos a ver, vale. Pois eso, violencia de xénero, vale? Como sempre. Agrediu a súa parella a mordiscos na ceja e nas dúas mesillas, provocándolle feridas importantes que tardaron 225 días en curar. Tamén empuxouna e amenazouna de morte, condeado con eximinte parcial por trastorno. A pena de prisión queda suspendida. Bueno, pois ao final acaban buscando a forma, vale, para librarse de todo isto. Non é normal, pois que obviamente as mulleres teñen que ser víctimas de todo isto e que despois a xustiza non as protexa, vale? Isto é o peor de todo. Detido un home por violar e roubar a unha xoven cando levaba na súa furgoneta dende Burgos, cando a levaba na súa furgoneta dende Burgos hasta Aranda. A nena a conoceuno por unha aplicación de viaxes compartidos e contactou con el porque necesitaba volver a súa casa. Se aproveitan, vale, sempre necesitan pois que a muller sea dependente, que a muller necesite pois depender del, vale, pero que sexa. Entonces é aí pois onde eles xogan, vale, por decirlo de alguna forma, e se aproveitan das mulleres. Confirmada a condea dun home que agrediu sexualmente a súa sobriña cando a nena tiña entre 10 e 13 anos. A nena contoulle que a nena contou no colexio tras un taller de educación sexual. O que lle explicaron coincidía co que ela sofría na casa. Isto é importantísimo, vale? Isto é unha das cousas que falábamos na proposta. Bueno, hai moitísima xente, vale? Moitísimas feministas facendo como se di, publicidade desto, vale? Porque sinceramente é moi necesario, vale? Esta formación política, esta formación, perdón, en educación sexual, precisamente dende temprana edade. Como podemos ver, é precisamente o que ten que ser temprano, vale? Porque a nena foi cando tiña entre 10 e 13 anos a condea, vale? Cando a violou. Obviamente teñen que estar preparadas a esta idade. Moita xente se plantexa di que os nenos non teñen que recibir ese tipo de formación, pero que os nenos a estas idades xa son víctimas de violencia sexual, vale? Por lo tanto, o que ten que pasar é que teñen que estar formados. Unha xoven de Tenerife que denunciou ser violada por dous homes cando era menor asegura que un dos acusados fixo con ela o que lle deu a gana. A nai ha explicado que a nena padece graves secuelas psicolóxicas e físicas. Bueno, pois aquí outra vez, vale, por dous homes, en grupo. Sigue sendo esta violencia masculina, vale? Violencia de xénero que ao final somete as mulleres, vale? Da igual as idades, da igual todo, non importa que sexan persoas, o único que miran son obxetos sexuais. Condeado por golpear a súa parella, violala e gravar en vídeo a violación. A amenazaba con matala a ela e a súa nai, ou con publicar o vídeo se se negaba a prácticas sexuais ou se recibía atención médica. O agresor está en paradero desconocido. Pois este tipo de xente convive, vale, cos demais. Ao final, pois podemos ver cales son as consecuencias de non esparcir ou de non formar a xente en violencia de xénero que acaban sometendo as súas parellas, vale, someténdoas e violándoas e grabando todo, o sea, é que terrible. Investigan a dous homes en Silleda por crear con inteligencia artificial e divulgar falsos desnudos e escenas sexuais de 22 mulleres. É un delito grave, as mulleres están falseadas, as consecuencias para as víctimas son reais. Pois o uso da inteligencia artificial, vale? O que non entendo é como a inteligencia artificial xa permite facer este tipo de cousas, vale? En vez de estar, pois obviamente limitadas, vale? Para que non fagan este tipo de imágenes. Tentativa de feminicidio. Detido en Algeciras por provocar un incendio con intención de asesinar a súa parella. Hai varios testigos das súas amenazas previas á víctima. Condena para a trama que prostituía mulleres traídas dende Paraguai a Valladolid
Vanessa, condenada a 12 anos e 8 meses. Javier R.A. a 7,5. A cabecilla en paradeiro desconocida nin sequera se sentou no banquillo. 6 detidos en Tenerife por organizar unha rede de material de explotación sexual de menores. Descargaban e distribuían archivos por agresión sexual a menores. Un deles tiña antecedentes por feito similar. Que barbaridade. Que barbaridade. Eso é o problema, vale? A violencia, o sea, a pornografía infantil, ao final, o que ten é que pon os nenos tamén, vale? O servicio da violencia masculina. En 2025 en España houve 4.531 persoas maiores de idade condeadas por delitos sexuales. O 97,6 foron homes e o 2,4 mulleres. O número de persoas condeadas por delitos sexuales aumentou un 15,1%. Confirmada a condena para un pederasta que ha admitido que contactou con máis de 100 menores co propósito de obter imaxes sexuais. Se facía pasar por menor con perfiles falsos para gañarse a súa confianza. Un agresor machista quebrantado a orden de alonsamento en 8 ocasións. A última vez intentou asfixiar a súa parella. Bueno, esto xa miramos onte, vale? Suizo, o acusado de violar e golpear a súa inquilina en Valencia. O abogado da defensa trata de usar o pasado da muller como víctima da prostitución. En fin, vale, vamos a mirar este pequeno curto que nos vai a facer pois un resumo do que tenden a falar, vale, dende o podcast, vale, que eu aínda pois non escoitei o novo. Que estemos mujeres trabajando en la tecnología no significa que apliquemos perspectiva de género, porque hay que formarse y hay que saber exactamente cómo hacerlo, pero lo que sí que aplica es que por lo menos traemos nuestras trayectorias vitales de las cosas que nos pasan, que nos impactan, y también entonces eso aparece en los diseños de esas inteligencias artificiales. Podemos decir entonces que la inteligencia artificial es androcéntrica. Bueno, para sorpresa de nadie también, de nuevo, ¿no? Cuando hacemos un análisis de quién ha tenido el privilegio a lo largo de la historia para generar la información de la que ahora aprende la IA, pues nos encontramos, yo siempre digo, con un superpersonaje que tiene un superpoder, que es que representa a todo el mundo, ¿no? Que es un hombre, ¿no? Del norte global, de clase media alta. Bueno, esto remarca a importancia, ¿vale? A importancia de ter contido, ¿vale? De crear contido que visibilice a realidade, ¿vale? Que forme a xente en feminismo. Porque este tipo de cousas hai moita xente que non o sabe. Esa non é que non o sabe, senón que o escoita e o que vai facer pois é actuar e contestar como se o estuveran atacando, cando a realidade non é esa, vale? Vale, vamos coas noticias da ONU. Venezuela, Estados Unidos, calor extremo Europa, ébola, as noticias do sobre. O neno podría agravar a crisis das familias desplazadas polos terremotos en Venezuela. Expertos independientes denuncian o despido de máis de 100 suíces migratorios en Estados Unidos. Europa resistra cerca de 10.000 mortes relacionadas co calor. O brote de ébola na República Dominicana. O Congo xa é o terceiro máis grande da historia e a guerra en Oriente Medio podría empuxar a outros 23 millóns da pobreza. A posible formación dun fenómeno do neno forte podría agravar a situación de miles de persoas que continúan desplazadas tras os terremotos que sacuderon Venezuela o pasado 24 de xuño, advertiu a Organización Internacional das Migracións. A axencia explicou que a ONU está incorporando este risco á planificación de resposta. Nun momento na que a emerxencia comeza a pasar da búsqueda e o rescate e a recuperación temprana. Os equipos internacionais están retirando son principalmente os especializados en búsquedas e rescates. As organizacións humanitarias permanecen sobre o terreo e amplían as súas operacións para atender as necesidades da vivenda, saúde, protección e servicios. Expertos independientes da ONU denuncian o despido arbitrario de máis de 100 sueces migratorios en Estados Unidos. Expertos independientes da ONU denunciaron o despido arbitrario de polo menos 135 sueces do sistema migratorio de Estados Unidos dende enero de 2025 e pediron poñer fin á politización destos tribunais. As destitucións sinalaron que produxeron sen causa nin explicación individualizada e afectaron de maneira desproporcionada a sueces con experiencia na defensa de migrantes nombrados durante a anterior administración ou con tasas de concesión de asilo superiores ao promedio. Os expertos advirtiron de que estas medidas socavan a independencia judicial e poden privar as persoas amenazadas de persecución, tortura ou morte
dunha oportunidade real de presentar os seus casos ante un órgano imparcial. Europa resistra cerca de 10.000 mortes relacionadas co calor este verán. Cerca de 10.000 personas han morto por causas relacionadas co calor en solo 5 países europeos dende o comezo do verán, según datos citados pola Organización Mundial da Saúde. Europa é a rexión do mundo que se quenta máis rápido, con temperaturas que aumentan aproximadamente o doble do promedio mundial. A OMS advirtiu que moitos gobernos siguen tratando os olas de calor como fenómenos meteorolóxicos e non como emerxencias sanitarias, pese a que a maioría destas mortes poden previrse. Pois non se están tomando as medidas necesarias para protexer a xente, vale? O brote do ébola na República Dominicana do Congo xa é o terceiro máis grande da historia. O brote do ébola da República Dominicana Democrática do Congo, se ha convertido no terceiro máis grande xa máis registrado, con 2.073 casos e 796 mortes en apenas 2 meses, informa este xoves a Organización Mundial da Saúde. A epidemia estáse a propagar máis rápido que calquer brote anterior e continúa superando a capacidade de resposta, especialmente na provincia de Ituri, donde persisten cadenas de transmisión que non han sido detectadas. Máis de 80% dos novos casos aparecen entre persoas que non figuraban nas listas de contactos. Cerca de 2/3 das mortes ocurren nas comunidades antes de que os pacientes poidan recibir atención médica. O conflicto armado tamén dificulta o acceso ás zonas afectadas. Este mércores un centro de tratamento da cidade de Bunia foi atacado, aínda que todavía non existe unha vacunación aprobada contra esta variante do virus. 377 personas recuperáronse. Ademais, xa está en marcha ensaios de vacunas e tratamentos experimentais. Necesitamos con urxencia o apoio da comunidade internacional para controlar o brote o antes posible. Isto non é caridade, é unha inversión en seguridade nacional, dixo o director xeneral da ONU. A ONU advirtiu de que faltan máis de 400 millóns de dólares para financiar o plan de resposta e pediu apoio urxente á comunidade internacional. Isto é o que vimos falando, vale? Este racismo institucionalizado, non vamos a mirar pois nos medios de comunicación, nos periódicos, o tema do ébola. Xa levamos meses no que cada vez vai a máis, se acaba de convertir no terceiro máis importante do mundo e obviamente pois isto vai chegar o momento que seguramente non quede aí, vale? Que pasa? Pois obviamente os recursos, que a xente pois está acostumbrada a un nivel de vida que non é a atención médica pois seguramente non sexa a mesma que aquí e a xente está morrendo sen sequera detectalo, está morrendo nas comunidades donde non se sabía nin que o tiñan, vale? Porque tenden a aguantar máis as enfermidades todas. Por lo tanto, o problema ven sendo que non están os recursos medios nin a información necesaria na xente para tratar isto o antes posible, vale? Por lo tanto, quere dicir que se os casos que se coñecen son X, hai máis, porque a maior parte das persoas que están morrendo non habían recibido atención médica, quere dicir pois que a gran maior parte da xente que vai a morrer pois aínda non sabe nin que o ten ou nin siquiera foi a pedir axuda, vale? Por iso é tan importante pois a involucración e concienciarnos de todo. Ata 23,4 millóns de nenos podían caer na pobreza monetaria antes de que termine o ano se continúa a guerra en Oriente Medio e se prolongan as perturbacións económicas asociadas, advertiu UNICEF. O aumento dos precios dos alimentos e a enerxía xunto cos interrupcións do transporte marítimo vinculadas ao Estreito de Hormuz está reducindo o poder adquisitivo das familias, encarecendo servicios básicos como a saúde e a educación. É un escenario moderado, outros 18,3 millóns de nenos caerían por debaixo das líneas nacionais de pobreza e un máis grave, a cifra ascendería a 23,4 millóns. Asia e África concentrarían cerca de 80% do aumento. Bueno, pois, como sempre, vale, a quen non lle vai afectar pois o tema da guerra en Oriente Medio? Pois as persoas que obviamente dan a orden de levadas a cabo, vale? O sufren, sobre todo, pois as persoas máis vulnerables, as persoas que dependen abertamente de todo eso, vale? De esa economía. O problema de todo isto é estar articulado de tal forma pois que se hai crisis, vale, económica, pois as persoas de abaixo sigan sufrindo pois todas as consecuencias. Vale, vamos a ir cos vídeos de hoxe, vale? Vamos a empezar cos vídeos, creo que quedáramos neste, vale? Este xa non o miramos, vamos a poñelo, despois seguimos. ¿Cuál es el gran peligro que amenaza ahora mismo a Estados Unidos? ¿La pobreza?
¿La gente sin vivienda? ¿Tener a un presidente así? No. El comunismo. Quieren añadir 350.000 millones de dólares al gasto militar. Y para justificar semejante barbaridad soltaron esto. Look, we live in dangerous times. We're fighting communism on our own shores and we're fighting evil terrorists and tyrants around the world. Llevan un siglo agitando el mismo fantasma. Y no porque teman que llegue la miseria, sino porque temen que alguien cuestione el sistema que les permite enriquecerse mientras millones sobreviven como pueden. Hablan de evitar que Estados Unidos se convierta en un país del tercer mundo mientras las calles de Los Ángeles se muestran así. Este es su capitalismo. No temen la miseria, la administran y después la llaman libertad. Bueno, aquí sale, vamos analizando un montón, filtrando, ¿vale? Realmente todo lo que estamos a mirar por un punto de vista comunista, ¿vale? De ahí, pues precisamente o nome de canal, o búho da filosofía, rojo, precisamente por comunista, ¿vale? Nos damos cuenta de que efectivamente a lógica impusa, xa o decía Marx, vale? Marx decía pois que obviamente unha sociedade moito máis inteligente, unha sociedade avanzada tiraba máis hacia o comunismo porque obviamente elimina a desigualdade, vale? Obviamente Por lo tanto, por eso é tan importante darnos conta, vale, de que o único que necesitan os Estados Unidos e o único que necesita o capitalismo, vale, que precisamente se nos damos conta son a banca do mundo, porque todos os bancos, todos os cartos, todos os países teñen que ter sede os seus bancos en Estados Unidos, vale, por lo tanto son a banca do mundo. Eso quere dicir pois unha cousa moi importante, vale, que todo este sistema se está fundamentando única e exclusivamente na ignorancia do colectivo, vale, na ignorancia dunha sociedade que en vez de priorizar os seus dereitos prioriza pois cousas totalmente intangibles, vale. Prioriza, por exemplo, pois o mirar o mundial, o disfrutar coa súa selección, involucrarse con ela, vale? Como se eso tivese algún tipo de repercusión, non pode haber nada. De feito, eu seguía un podcast de psicología que se chama Entiende tu mente, este podcast falaban dun estudio, vale, donde pois obviamente collían a personas ao azar e a uns poñíanlle unha bandeira, vale, e a outros poñíanlle outra. E ao final, pois ao cabo do tempo, cada un, a pesar de ser as dúas iguales, e o único que os separaba, pois era, os diferenciaba, era que simplemente eles pertenecían a unha bandeira e os outros a outra, pois ao final acababan defendendo con uñas e dentes, vale. Según parece, pois hubo que cancelar ese mismo estudo porque se estaban a pelear entre eles, vale? Estaban habendo moitísimo conflito. Por lo tanto, non ten razón de ser ao final todo isto. Simplemente é un engañabobos, vale? É o de, pois, tipo, a túa bandeira ao teu país, porque en teoría representa. Ao final, a nos representa o noso país, simplemente por haber nacido aquí. A mí o que me representa é simplemente haber nacido no mundo, vale? Porque o que non me representa son as institucións, a mí non me representan as políticas que se están levando a cabo, a mí non me representa este sistema económico que se genera desigualdade, a mí non me representa a xente, vale? A mí me represento eu, precisamente necesito, precisamente por estar divulgando, vale, intentando crear un modelo moito máis xusto para todos, que o que quero é un mundo co que sentirme identificado, vale. Este mundo, pois eu non me sinto identificado para nada, vale, con este mundo, pero en ningún dos sentidos, vale. E o que hai que ter en conta precisamente é que hai prioridades, vale? Non pode ser pois que nós estemos disfrutando pois de como 22 ou 4 pelagatos, vale, que están aí que acumulan unha gran parte da riqueza a costa de publicidades, a costa de xogar todo isto, que aínda por riba se fomenta que no país no que é sede o mundial estén gañando esta barbaridade de cartos, xa sexa solo polo a turista e todo isto. Miraba onte pois os prezos das entradas da final estaban en $44,000, vale? Hasta ese punto estamos a falar, hasta ese punto de que hai xente, eso non o pode
permitir calquera, vale? Por eso que non nos sorprenda que obviamente nos próximos partidos pois miremos ou na final pois miremos un grupo de xente pois que acumula gran parte da riqueza. Vamos a mirar a cúpula do que é ser un porco en toda regla, vale? Como definía Orwell. Precisamente nós na nosa casa ou todo o mundo na súa casa pensando pois que obviamente a ti hai algo desa selección de fútbol, do que representa o fútbol como a empresa que é ahora mesmo, do que representa toda esa xente vestindo unha bandeira, o que representa a bandeira do teu país, que te representa, e que ti, cando tes que ir a traballar mañán por culpa desta xente que se está gastando 44.000 euros para poder estar sentada aí, 44.000 euros para ver un partido de 1 hora e media, cando ti tes que ir a traballar o día seguinte, cando tal, simplemente para que esta xente poda vivir así por riba das súas posibilidades, a mí dame vergonza, sinceramente, pero xa non é, vale, que haya moi pouca xente que poida mirar e que se queira tomar esta pastilla vermella, que aprece ou que se dé conta do mundo azul no que está vivindo, vale, nesa pastilliña azul que el quere seguir vivindo, que el quere seguir disfrutando. Xa non se trata solo deso, vale, se trata pois de que hai xente morrendo neste mismo momento, mentras hai xente, vale, que está pagando 44.000 euros por estar sentado en un banquillo mirando como xogan 22 personas solo durante 1 hora e media, vale? Mentras nese mismo país se está financiando posible o exterminio do pobo de Palestina, pois a mí simplemente me dá vergonza todo o que representa ese mundial, que sexamos capaces como sociedade de poder celebrar un mundial, de poder estar contentos e gritar un gol como se nos pertencese algo desa patada que fai que entre ese balón a portería, que teñamos que deixar tan de lado tanto os nosos dereitos como os dereitos das persoas que están sufrindo, cando podemos mirar como precisamente ese país, vale, está desmantelando por completo o dereito internacional, ou quere facelo, vale, pero xa o está desmantelando. Por lo tanto, eu non me pode dar máis vergonza, vale, e se nos damos conta, pois obviamente o comunismo é o que está poñendo un pouco de cabeza aquí, vale, porque o que está dicindo é ti non tes porque traballar para conseguir medicinas, para poder operarte, ti non tes que traballar para poder ter un teito, ti non tes que traballar para poder comer a fin de mes, porque ti por nacer vas a ter que acudir a esas necesidades, tanto sea a saúde como sexa o de ter un teito para vivir ti ou para poder comer a diario. Esas son cousas que por nacer saben nin implícitas, por lo tanto a parte fundamental dunha nación que protexe os seus cidadáns, proporcionar todo isto e non facer que todos se peleen entre eles e que loiten entre eles para poder conseguir un teito ou moitísima xente para poder chegar a fin de mes pagando un alquiler, vale? Que eso é o peor de todo. Por lo tanto, sinceramente, a min non me representa, pero nada. Pero nin o fútbol, nin a xente que lle pega patada a balón, pero nin as políticas que se están querendo levar a cabo, nin os políticos que en teoría queren vender unha posición de esquerdas para que se frena a extrema dereita sen impoñer cambios reais, etcétera, etcétera, vale? Porque ao final o bipartidismo está aí colocado intentando engañarnos a todos, dicindo pois que son os vos dentro do malo, e nós temos que coller e tragar con todo eso, en vez de coller e concienciar a xente de que o que hai que facer é cambiar dunha vez por todas, sacar o bipartidismo as institucións e facer unha limpieza dende aí dentro. Hai que saber moi ben a que se escolle, vale? E precisamente de aí a separación de poderes. Eu, sinceramente, mirando pois a decepción que levei co partido que levaba anos, vale, defendendo por as políticas que defendían, eu creo que dende que teño o meu primer traballo de camareiro, que creo que foi no 2015, e que foi aí precisamente cando foi o auge do 15M, no, bueno, o auge de Podemos, vale, creo que foi un partido que dende aí apoiei precisamente por defender a clase traballadora, vale, pero que pouco a pouco levei unha decepción, vale, e isto que nos dá a entender, o que saco un contexto de todo isto, é crear unha separación de poderes, vale, é unha separación de poderes pois que non abarque pois un partido
Unha, porque non chegan a todos lados, vale? Non chegan a todos lados porque tampouco se preocupan por eso, vale? Por exemplo, os concellos, pois obviamente non van a ter unha representación, non van a estar ben representados con este partido. E obviamente isto hai que ir ao forte, vale? Precisamente a forma de separar os poderes e de precisamente gobernar ben os concellos, vale? Ven sendo pois eso, votar, pois sobre todo os partidos que fomenten cada autonomía, vale? Que protexan esa cultura de cada zona. Eu creo que ese é o valor, a lección que aprendemos en isto, porque ao final, se hai algo que hai que aprender tamén do comunismo, é que precisamente confiar todo o poder en alguén acaba facendo que se corrompa, vale? E podemos ver pois como acabou a Unión Soviética, vale? Entonces, me parece moi importante recalcar esto, que o comunismo e ao final todas as políticas de esquerda pois van a enfocar un futuro hacia o comunismo, e o comunismo sinceramente é simplemente ter dous dedos de frente, vale? Que eso é precisamente o que non pasa coa xente rica, porque a xente rica quere estar por riba dos demais, vale? Dalles igual absolutamente o sufrimento que lle provoquen. Só podemos ver que por querer abrir un super resort en Gaza, pois son capaces de levar a cabo un exterminio, vale? E pensar, vale, que ao final o que son dous dedos de frente, o que é o comunismo en sí, é precisamente pensar que simplemente se trata de eu estou aportando ao meu goberno, ao meu país, pois X cartos para que se xeneren e se xestionen certos servizos públicos, por lo tanto, hai que ter uns servizos públicos de calidade. Entre eles, pois un gran parque de vivenda que nos permita movernos dentro de todo eso, vale? Un gran parque de vivenda que non lle falta a ninguén de nada e que obviamente estamos a falar da saúde tamén, vale? Pero que a lógica nos empuxa a eu non teño por que ir a traballar, o sea, non teño por que estar obligado, vale, a ir a traballar para poder ter un teito, para poder comer, para poder permitirme pois un nivel de vida, por así decirlo. Pero en cambio, aínda indo a traballar, tal como está este sistema, aínda así me costa pois ter un teito, alquilar unha casa, pagar a comida, chegar a fin de mes, non falemos de ter fillos, e como todo isto, vale, a saúde, pois imaginémonos, a gasolina, e todo isto que está nas mans pois de buitres, vale, que simplemente se dedican a crear empresas privadas coas que extorsionan as clases traballadoras, vale. Hai que pensar, ao final, os donos dos supermercados se quere montar unha empresa privada, é unha empresa privada, o problema que ten que está única e exclusivamente dedicada a xenerar cartos, vale? A que a persona que invirte certo diñeiro nesa mercancía saque un beneficio, esa é o principal fundamento dunha empresa privada, vale? Mentras que os servizos públicos o que buscan é surtir a poboación, vale, duns servicios mínimos para que non lle falte de nada, sen querer sacar un beneficio. E ese é precisamente a diferencia entre un servizo público e un servizo privado. E precisamente por eso que non pode ser é que a comida, a auga, a electricidade, a gasolina e todos estes servicios, vale, como a vivenda, pois teñan que estar en mans privadas. Non pode ser, porque obviamente non pode haber xente que saque beneficio de todo isto habendo a xente a que lle falta, vale? Se a ninguén lle falta teito, a ninguén lle falta de comer, todo o mundo ten pois os servicios públicos que abastecen todo isto. E alguén quere montar unha empresa privada despois, pois que obviamente va a ter unha serie de artigos exóticos, va a ter unha serie... Perfecto, pois a mí pareceme perfecto, vale? Ese é o modelo a seguir, pois surtindo todas estas necesidades básicas, unha vez aí sí, ter un modelo privado, vale? Pero non cando a xente, pois, obviamente necesita e se está utilizando o sistema económico para extorsionar a xente para que siga indo a traballar cada vez por menos, e por menos valor, vale? Porque o perder valor, o poder adquisitivo da clase obreira, porque pode subir o salario, pero despois todo se encarece, obviamente se perde valor, por lo tanto, é como se te estiveran pagando cada vez menos por o traballo que te estás a facer, aínda independentemente de que teñas máis cartos. É peor, porque se aínda por riba tes uns aforros, eses aforros están perdendo valor, vale? Precisamente por subir
todo ese nivel. Por lo tanto, esta é a forma de pensar do capitalismo. En cambio, a forma de pensar do comunismo simplemente se basa en que a ninguén lle falte de nada, porque ese é o traballo do Estado, vale? E despois, se alguén se quere facer unha empresa privada que sacar beneficios poñendo pois, certos artigos exóticos máis alá das necesidades básicas, pois aí sí sería lícito, vale? Pero non extorsionar a xente, vale, con todo isto, porque ao final a xente depende única e exclusivamente das empresas privadas para abastecerse dos servicios mínimos. Entonces é aí onde eles xogan, vale? Están xogando pois co pan da xente que menos cartos ten, que menos poder adquisitivo ten, vale? E despois a quen lle dá igual, pois a xente que pode permitirse pagar 44.000 euros para ver un partido de hora e media. Esta é a triste realidade que se está a defender cando se lle fai pois tanto bombo, porque cada un ao final vai a miralo dende o seu punto de vista. Non, é que eu defendo certos valores que non sei que, non vas a conseguir nada porque o teu país gañe o mundial. O único que vas a conseguir é simplemente facer máis rico os que máis teñen, vale? Precisamente unha forma de que ten a clase obreira e que teñen as clases pois que obviamente están loitando por unha xustiza é precisamente rebelarse en torno a isto, vale? O sea, se nos poñemos a pensar o increíble que hubiera sido que no momento no que se anuncia que o Mundial vai a ser en Estados Unidos e que veña a gran parte dos xogadores de fútbol, vale? Sobre todo os que están en contra pois do xenocidio, do racismo, vale? Da extorsión, do capitalismo, se neguen, vale? A participar no Mundial precisamente por lo que isto representa. Pois é unha barbaridade, sinceramente, deixas en bragas tanto a FIFA como a Estados Unidos, como o propio sistema capitalista. Estás mandando un mensaxe moi importante, sobre todo mirando a xente, toda a afición que ten detrás todo isto. A min, sinceramente, me dá vergonza que non exista este pensamento, pero é normal vindo de xente que obviamente cobra millóns, vale? Os xogadores de fútbol acaban cobrando millóns e dalles absolutamente igual lo demais, vale? Obviamente que ao final eles hai un montón de xente que igual foi a non sei cantas manifestacións durante todo o ano, vale? Cunha bandeira de Palestina na man. E ninguén non vai ter recoñecemento por facer eso, vale? E probablemente non se sepa, nin se sepa en Palestina, pois que obviamente están levantando unha bandeira no seu concello para reivindicar a Palestina. Pero en cambio, ven un fulano que cobra 50.000 millóns cun pau, en ese pau leva a bandeira de Palestina, se entera todo o mundo, ese hicho un héroe. A min é que é hipocresía e ao final é manipulación de masas, vale? É manipulación de masas de como nos venden neste sistema capitalista, que todo o que ven sendo o que faga esta xente está moi hipervalorado en comparación co todo o sacrificio que fai moitísima xente para loitar contra a realidade, vale? Non miraremos a ninguén pois decir, Spanish Revolution, por poñer un exemplo, leva anos dicindo o do xenocidio en Sudán, o do xenocidio en Palestina, leva anos visibilizando a realidade dos Estados Unidos. Non o van a dicir, pero en cambio, fulanito, menganito, salen dicindo que Bad Bunny dicindo que o racismo non sei que, cando aquí o están reivindicando, e ten moitísimo máis valor que o diga ese fulano que o diga aquí Spanish Revolution. E iso é o triste, porque ao final eso é clasismo, vale? E o que nos queren dar a entender é que o éxito e todo isto e as súas palabras teñen moitísimo máis forza precisamente por haber chegado hasta aí, ter todo ese poder adquisitivo, ter todos esos cartos, cando a mí me dá vergonza, vale? Porque o único que fomenta isto é seguir as cousas como están, vale? En vez de, pois eso, mandar unha mensaxe cada vez máis importante e obviamente as clases ricas que queiran estar en apoio desta loita, pois que o fagan reivindicando desde os seus postos de traballo. Como pode ser no fútbol, pois obviamente non participar deso, vale? Decir abertamente, eu non vou a participar precisamente por todo o que representa todo isto, por lo tanto non estou de acordo, etcétera, etcétera, vale? Como isto, pois 50.000 cousas. Que pasa? Que obviamente pois non hai esa involucración, pero ao final levantamos unha bandeiriña e nos creemos e a xente pois como ten moitísima máis alabanza e ao final é eso que nos di a pouca importancia que ten a opinión da xente cando sobre todo que está manipulada neste ámbito, vale? Senón que hai que centrarse moito máis pois en saber, vale, que o camiño que hai que seguir o poñemos nós e non o pon ninguén, vale? E todo isto ven precisamente porque o comunismo, o
o que fai o comunismo e conseguía sacar todo isto, toda esta realidade a luz, vale? Simplemente, por eso unha pastilla roja e vermella en toda regla, vale? Porque ao final, se nos poñemos a mirar todo como debería ser e dende este punto de vista, vale, tan lóxico, porque simplemente de ter dous dedos de frente se desmorona todo o sistema capitalista, vale, e como nos damos conta de que solo coa ignorancia e con a manipulación de masas se consigue manter así, por lo tanto nos damos conta de que se levan aproveitando da ignorancia da xente, tratando a todo o mundo como un rebaño durante anos. O peor de todo non é eso, o peor de todo é que o rebaño non se dá conta de que está sendo tratado como rebaño e se pensa que son a puta hostia, vale? Precisamente de aí, daquellos barros, estos logres. Vamos con el siguiente vídeo. ¿Dónde puede refugiarse una persona palestina? En Gaza, el ejército del Estado sionista de Israel bombardea durante la noche, ataca campamentos de desplazados y mata a personas que ya habían perdido sus casas. Primero destruyeron sus barrios. Después las obligaron a vivir bajo una lona. Y ahora también bombardean las tiendas. Pero es que fuera de Gaza tampoco existe refugio. En Susia, en la Cisjordania ocupada, colonos israelíes atacan a las familias palestinas, incendian sus tierras y sus propiedades y las expulsan en una ocupación ilegal que avanza pueblo a pueblo con el consentimiento internacional. Los ataques de colonos se han disparado y ya han desplazado a miles de personas. Da igual que estés dentro de Gaza o fuera. La lógica es la misma. Destruir tu casa, quemar tu tierra y hacer imposible tu vida hasta que te marches. Y si no te marchas, matarte. No es un conflicto entre iguales, es limpieza étnica ante los ojos del mundo. ¿Dónde puede refugiarse una persona palestina? En Gaza, el ejército del Estado sionista de Israel bombardea durante la noche, ataca campamentos de desplazados y mata a personas que ya habían perdido sus casas. Primero destruyeron sus barrios. Después las obligaron a vivir bajo una lona. Y ahora también bombardean las tiendas. Pero es que fuera de Gaza tampoco existe refugio. En Susia, en la Cisjordania ocupada, colonos israelíes atacan a las familias palestinas, incendian sus tierras... Esta é a realidade, vale? Mentres algúns pagan 44.000 dólares para poder mirar un partido de hora e media, a realidade en Gaza é esta, vale? Mentras algúns están preparando a final do domingo, creo que é o domingo, os palestinos seguen así, seguen habendo, ou vamos a mirar despois, un incremento nese número de mortos, vale? 73.000 estamos xa, vale? 73.000 e pico mortos dende que empezou o xenocidio, vale? Non son poucos, a min parece unha barbaridade. Só habería que ver pois a cantidade de xente que entra nese estadio, vale? Casi poderíamos encher un estadio coa xente que matou tanto Estados Unidos como Israel, porque non nos olvidemos que Estados Unidos avalou, vale? E dixo que estaban moi ben usadas as súas armas. Pero en cambio, o Mundial a nosa España pois non ten absolutamente nada que ver, o fútbol non é política, etcétera, etcétera. Pero os cartos os levan os mesmos, vale? Se están enriquecendo os de sempre, vale? Por lo tanto, sí é política. É política, non sería política sempre e cando non lle faltara a ninguén de nada, vale? Pero isto é como un vídeo que miraba onte, vale? A casa totalmente sen construir, pero había unha piscina xa construída e a xente bañándose nela, vale? Obviamente, primeiro que construir a casa e despois xa disfrutarás da piscina, vale? Pero coa casa sen construir, pois obviamente, en fin. Vamos a mirar así. Bye bye. Burger King acaba de cancelar su colaboración con el Showcase y retirar su menú. ¿Quién te crees que eres? Estás hablando con un campeón del mundo. La empresa asegura que sus declaraciones no representan los valores de la marca. Pero no nos engañemos, Burger King no ha descubierto hoy quién es el streamer. He ganado más en una promo de Burger King que tus padres en 20 años trabajando. Venga, sí, cerdito. Llevaba años protagonizando polémicas, insultando y humillando a quien se cruzaba en su camino. No me creo mejor que nadie, pero aquí nadie es mejor que yo. Parte de los problemas del feminismo es que lo veis en todas partes, el machismo. Esto es lo que ha generado Irene Montero y su séquito de desequilibrados mentales. No te vale la pena estar con una tía tan atractiva si tienes ese pensamiento.
Yo creo que el gobierno está intentando meter ideas para que yo las diga aquí, porque saben que no tengo filtros, y entonces que la gente piense que aún estoy mal de la cabeza. ¿Sabe lo que te estoy diciendo o no? Porque el talento me lo paso por la polla. Lo que ha cambiado no es el chocas, lo que ha cambiado es el coste de mantenerlo. Bienvenido al mundo real. La vida es así. ¿Qué cojones estáis pretendiendo? Cuando miles de personas empezaron a exigir un boicot, la provocación dejó de generar publicidad gratuita y comenzó a amenazar las ventas y la reputación de la compañía. Y ahí apareció de repente la preocupación por los valores. Ahora hacérselos la víctima. Esta retirada demuestra algo importante. La presión funciona. Las multinacionales pueden soportar la indignación moral, pero no soportan que esa indignación llegue a la caja. Esto quiero que quede claro, y esto son datos, no opiniones. No ha sido un regalo de Burger King, ha sido una victoria de quienes se negaron a normalizar que la chulería, el desprecio y la humillación se premien con contratos publicitarios. Tu problema es que no te estás enterando de lo que está pasando. Es ridículo. Ponte a trabajar. Ojalá algún día te des cuenta de todo el daño que estás haciendo al feminismo y todo el daño que estás haciendo a la igualdad. Este é o poder, vale, que ten a sociedade. Moita xente cando fala de democracia, fala de que a xente mande e todo isto, estamos a falar de xente, vale, que é inculta e ignorante, vale? Cando ti lle das un poder a unha sociedade e non está formada para el, o decía Sócrates, vale? Obviamente estás facendo que mande alguén que non ten ni puta idea. Que conseguiu a sociedade española? Pois conseguiu darlle moitísimas visibilizacións a este tipo precisamente por este contido que crea. Non nos vayamos a pensar que a xente que mira os Ocas non sabe o tipo de contido ou o tipo de persoa que é. O mira precisamente por eso, vale? E esa é unha gran parte da sociedade. Acabaron facendo multimillonario este tipo, vale? E a cantidad de cartos que ten este tipo ahora mismo só lo sabe el. E precisamente por eso se cree que ten a capacidade e se cree mellor que os demais, vale? Xa o decía tamén Aristóteles, obviamente, os cartos e o poder que te dan os cartos é o máis antinatural que pode existir, vale? Porque obviamente o que podes conseguir cos cartos é de por sí antinatural. Por lo tanto, acaba convertindo que xente como esta, vale? Xente como os Ocas, pois acabe tendo todo este poder de chegar a tanta xente e aínda por riba que a xente o crea, vale? Que a xente se crea toda esta puta barbaridade que di. Ese é o principal problema. E despois está, pois obviamente, pensar, vale, que unha democracia que se chegamos hasta aquí, como chegamos, vale, a duras penas, hasta este punto, con esta democracia totalmente dañada, vale, polo coñecemento das persoas, a xente se desentende por completo da política, non lle importa e se pensa que ten dereito a opinar e todo isto, sobre todo isto, cando non é así, vale, e precisamente por eso se pensan, vale, que teñen todo o dereito do mundo a estar, non sei como dicilo, pero, bueno, se creen que teñen todo o dereito do mundo a opinar como opinan sen estar formados en todo eso, vale? E precisamente por eso é polo que a sociedade inculta e ignorante acaba colocando pois nun pedestal a este tipo, vale? E despois o tipo pois se ríe na cara dos seus seguidores dicindo pois que obviamente ten máis cartos el nunha promo de Burger King que o seu pai e a súa nai en 20 anos traballando, sabes? Entonces é unha falta de respeto pero en toda regla. Pero xa non solo por parte dos Ocas, senón por parte das propias multinacionais en sí. Mandar esa cantidad de cartos a xente precisamente para que te faga unha promo é unha puta barbaridade. A cantidade de hamburguesas que tes que vender precisamente para poder pagar todo eso é unha barbaridade. Eu non sei hasta que punto, sinceramente, somos conscientes do que significa todo isto. Significa darlle millóns ou miles de euros a unha persoa, vale? Simplemente por salir nunha foto promocionando a túa hamburguesa. Pero despois ti necesitas vender cantas hamburguesas para poder pagar esa promoción que ti estás facendo. Por lo tanto, xa solo hai non sei cantas hamburguesas que prácticamente tes que vender de balde, por así decirlo, solo para pagar esas promos. Pero eso xa non di outra vez estamos a falar pois do que representa este modelo de comida, vale? De comida rápida, que xa non solo se trata
como se di, de que a xente acaba indo aquí, vale? En vez de deixar os cartos, en vez de ir a comer a calquer outro sitio, e ninguén nega, vale? Pois que esta comida está feita para estar rica e todo eso, a pesar de que todos sabemos que a calidade, pois, non é a mellor. Pero ao final este sistema funciona así, vale? Polo tanto, ao final son unhas promos brutais, hai moi pouquiña xente levándose unha cantidade de cartos brutal simplemente para que ti vayas a comprar esas hamburguesas e ti vayas a comprar todo eso e ao final son casi gratis as hamburguesas pois que ti estás a pagarlle ao restaurante simplemente para que lle pagaran pois esa promoción. A mí simplemente me dá vergonza de pensar e obviamente eles se botan abaixo. Esta xente se bota abaixo, vale, precisamente por pensar, vale, que isto pode repercutir na sociedade, vale, nas súas ventas, pero podo asegurarte que tanto os seus seguidores, que non son poucos, non van a estar en desacordo, vale, con todo isto que está dicindo. Pode haber moita xente que este totalmente de acordo co que di e vai a seguir mirando, vai a seguir pagando a súa suscripción o mesmo. Non olvidemos que para que esta xente teña todos estos cartos hai xente que está suscrita a este tipo de contidos e despois miramos directos. Eu teño visto algún directo por aí na que insulta ou fala de unha forma irrespetuosa a súa parella, vale, en público diante de todo o mundo, o sea que eu non entendo nada, sabes, pero bueno, aquí cada un consejo, vale? Eu creo que quedou bastante ben claro o que hicimos, pero xa non só agora, senón que eu creo que xa o deixamos bastante claro sempre, vale? Outra cousa, pois, é que polas circunstancias se mire que obviamente a xente non entende o contido que estamos a falar aquí, vale? É como falar pas paredes. Pero bueno, prensa nacional. A DAO da Garda Civil sobre a súa orden de que a UCO non fora proactiva. Estou cansado do exceso de protagonismo. A Audiencia Provincial suspende casi todo o Suez peinado, pero bendiza a súa cacería a Begoña Gómez. A trama civil e militar detrás do golpe de Estado de 1936 que non iba a liderar Franco. Todo está xa en marcha. Trump mina o sistema electoral de Estados Unidos recuperando o bulo do fraude de 2020 acusando a China de facerlle perder. O presidente dos Estados Unidos, nunha comparecencia sin preguntas, afirma que o mecanismo electoral estadounidense é peor que calquer país do tercer mundo, mentras China rechaza as acusacións de interferencia na votación. Dudo moito que China este interferindo nas votacións porque obviamente son eles os que están interferindo, vale? De feito, a extrema dereita ten isto, vale? Cando eles din pois ti fixeche isto, ti fas isto, son eles os que están facendo, vale? Mismamente, Israel acusou hai pouco de querer interferir, de que hai xente querendo interferir nas eleccións de Israel e obviamente son eles os que están intentando interferir nas eleccións de fora, vale? E Donald Trump con todos os tecnoligarcas os que están intentando influir nas eleccións de todo o mundo, pero en cambio din que son eles, vale? O sea, que son os outros os que están intentando interferir. Por lo tanto, este é o gran problema. Calquera que teña dos dedos de frente sabe que o que acusan precisamente son eles os que están facendo, vale? Decembro de 1935 ainda queda máis de medio ano para a sublevación militar que derrocaría a democracia, pero o descontento co proxecto republicano era cada vez maior. A destitución do líder da CEA, Xosé María Gil Robles, como ministro da Guerra, había intensificado o malestar dos sectores reaccionarios do exército e da élite conservadora. De noite, tras generales manteñen unha reunión secreta que é interrompida polo tenente coronel Valentín Galarza, trae un encargo ao líder monárquico José Calvo Sotelo, que envía unha mensaxe claro: é hora de dar un paso ao frente. Daquela reunión non saliu ningún acordo, pero a escena reflexa que a idea que acaba de acabar coa República non surxiu da nada antes de desembocar en golpe de Estado do 17 ou 18 de xulio de 1936 que cumpre 90 anos. A planificación do levantamento sole situarse a finales de 1935, definitivamente acelerado polo triunfo do Frente Popular en febrero de 1936, pero os movimentos conspiranoicos bullían prácticamente dende o inicio do novo réximen. O cambio había empezado a recorrerse moito antes de que cunha dirección precisa. Bueno, pois obviamente todos estos sectores reaccionarios e fascistas, vale? Non pode haber nada máis ignorante que un fascista, porque simplemente se trata de non querer ter responsabilidades, de non querer asumir a inteligencia que fai falta
para abordar todas as dificultades que veñen e querer sometelo todo pois a un fascista, vale? Que para colmo, pois o fascismo de por sí xa é unha corrupción propia e tende a xenerar moitísima violencia, vale? Esparcida por unha simple persoa. A directora da Guardia Civil declara ante o xuez que se sinte víctima da trama do caso Leire Díez. Condena un colexio de Ourense a indemnizar con 12.000 euros a unha alumna acosada por súa orientación sexual. É unha puta barbaridade, vale? Isto precisamente evidencia a necesidade da formación, vale, da educación, xa dende tempranas idades para formar a xente, vale, porque o que non é normal é que en espacios educativos se xenere violencia en vez de eliminala, vale, precisamente para eso sirve a educación e utilizar a inteligencia, para eliminar a violencia, non para fomentala, vale, non para sinalar, senón para aceptar e acoller, esa é a realidade. O mar da Ardora fai brillar de noite as playas, por eso xa miramos. Bueno, vamos con Sáhara. Se perde o contacto con Nama Asfari, mentras o Sáhara Occidental volve a romper o silencio. Se perde o contacto con Nama Asfari no seu día 40 de folga de fame. A familia non recibiu a chamada semanal do preso político saharaui. Bueno, Pegasus Marruecos e o silencio de España. Aminetu Haidar, ministro e gardas civiles baixo vigilancia. Non me deixa abrilas, vale, non sei que pasa. Cuestiona a visita IAYUBS, cuestiona a visita oficial do rector da Universidade da Laguna a territorios ocupados. O ONG Saharaui anuncia que han perdido contacto co preso político Nama Asfari. Denuncian dende Argentina a execución sumaria encuberta de Nama Asfari e chaman a súa liberación inmediata e incondicional. Italia, municipios de Toscana reafirman o seu apoio á poboación saharaui mediante o programa Pequenos Embaixadores da Paz. O secretario xeneral de Usario conclúe a súa visita a Costa Rica. Como noticias, vale, podemos ver que ao final ir contra o poder pois ten unha serie de consecuencias e esas consecuencias pois son tratos denigrantes e a morte, vale, entre cárceres israelíes, entre cárceres marroquíes. Os colonos queiman un vehículo, un tractor, abusan dunha familia e rouban ganado. Outros colonos queimaron un vehículo e un tractor e intentaron queimar vehículos na cidade de Ramin, ao oeste de Tulkarm. O contexto dos ataques dos asentamentos a gran escala en os que abusaron dunha familia e roubaron o seu gañado, Kibert, Amnenzel e o sur de Hebrón. Na cidade de Ramin, oeste de Tulkarm, os colonos queimaron un vehículo e un tractor. O cidadán Manal Zeidan dixo que 4 vehículos que transportaban un grupo de colonos irrumpiron na cidade. 5 mártires, bombardeos de artillería para vaciar o oeste de Gaza dos seus residentes. As forzas de ocupación continuaron a súa agresión en ataques contra França e Gaza, especialmente no norte e o sur, donde se intensificaron as incursións de avións non tripulados en vehículos. Tendas de campaña e transeúntes causaron a morte de 5 mártires e máis de 25 heridos. As áreas oeste da cidade de Gaza foron testigos dos bombardeos de artillería pesados e continuos onte, especialmente os barrios de Al-Zaytun, Al-Tafa e Al-Shujaya. Os dous cidadáns, Mohamed Ared Al-Rifi e Suhail Salah Hadevi, morreron cando foron atacados por unha marcha israelí cerca de Smafor Junction, no barrio de Tufa, ao noroeste da cidade de Gaza. O cidadán tamén foi martirizado e varias persoas desplazadas resultaron feridas, como resultado dos ataques contra avións de combate israelíes, unha tenda de campaña que albergaba persoas desplazadas na área do porto ao oeste da cidade de Gaza. O cidadán Ibrahim foi martirizado e outros resultaron feridos como resultado dos bombardeos de artillería israelíes que apuntaron ao perímetro de intersección estatal no barrio de Zeitún, ao suroeste da cidade de Gaza. Esta é a realidade, vale? E isto é o que non pode ser. Non pode ser 44.000 euros por sentarse nun banquillo unha hora e media, vale? Para mirar un puto partido de merda e que haya xente morrendo polo camiño, vale? E precisamente no país que está financiando e facendo posible todo isto, porque todas estas armas a gran maioría proceden de Estados Unidos, vale? Demolición dunha casa e instalacións no Valle do Medio de Xordán, asentamento e aislamento dunha casa, novos pedidos e notificacións. Decenas de colonos se trasladan a un asentamento na cima do Monte Ebal. As familias israelíes se trasladaron onte a un novo asentamento no Monte Ebal con vistas á cidade de Naplusa, según o Consello Regional de Asentamentos de Cisjordania Ocupado ao Norte. Esta mañán, as familias do grupo Ebeli están trasladando o seu equipo e mudándose a caravanas en un novo asentamento de Ebal que se estableceu en Samaria.
dixo que o Consello con un comunicado. Un vídeo publicado polo Consello mostrou a docenas de colonos israelíes movendo caixas e mobles de casas móviles que generalmente utilizadas polas primeiras etapas dos asentamentos. Alrededor dunha docena de casas móviles alineáronse nunha carreteira recén construída sobre a cima da montaña e estaban decoradas con bandeiras israelíes. O presidente do Consello, quen estaba no sitio, dixo que o acordo podría recibir unhas 600 familias no futuro. Estamos establecendo aquí un asentamento próspero que iluminará toda a rexión e este é un gran paso ao camiño para expandir a nosa presencia en toda a área do norte de Samaria. Os palestinos que viven na cidade bella de Naplusa, no valle de baixo da montaña, dixeron á AFP que as casas móviles eran visibles dentro da cidade. O gobernador de Nablus, Ghassan Dallas, dixo que a AFP, o cidadano palestino, iba ao Monte Ebal a pasear e respirar aire. Hoxe nos cortaron o aire asediando a Naplusa de todos os lados con asentamentos e ataques. Sinalou que o monte, que a súa vez domina Naplusa, inclúe un campamento das FDI e parte do asentamento o que reforza a sensación da población palestina da que a cidade está sitiada. Bueno, pois eso, vale, siguen pois acosándoos, vale? Cada vez pois agora o que fan é moverse e asentarse aí precisamente para non ter que desplazarse tanto despois, vale? É unha barbaridade. Sinceramente é unha puta locura. Coa complicidade de todo o mundo, vale? Mentres todo o mundo está mirando pois po fútbol, pois as familias morren ou siguen habendo mortos, non hai quen se preocupe de todo isto, vale? E isto sinceramente non é un mundo no que vir. Cando nos miramos todo isto, o que nos din, ou a min, ou polo menos o que me di, non é que non é un mundo que teñamos que vir para vivir a nosa vida e ser felices, non se hai outras persoas que carecen destas posibilidades, desta liberdade, vale? Por lo tanto, por eso, a nosa felicidade está condicionada a involucrarnos con este tipo de cousas, vale? Por eso o verdadeiro camiño sigue sendo involucrarse con estas persoas. E obviamente sinalar a todo aquel que sexa capaz de acabar con isto e que non o faga, vale? Porque non nos olvidemos de que Estados Unidos ten nas súas mans a capacidade para poder limitar e deixar de vender armas a Israel, vale? Sánchez si verá a España pelear pola segunda estrella en Nova York, que non nos sorprenda, vale? Que non nos sorprenda que lle importe unha puta merda todo. O oficial de ICE no tiroteo en Maine ten antecedentes de comportamento violento según familiares e rexistros. Legisladores exixen respostas despois do informe do tiroteo de Maine en Bhopal. Trump utiliza a dirección de horario estelar para plantear dudas sobre as eleccións estadounidenses antes das eleccións intermedias. Estados Unidos golpea pontes e derrumba unha torre no porto clave da medida que se expande a súa campaña en Irán. Os condenados por delitos sexuales aumentan en España un 15%, máis do 97% son varóns. As mulleres non cometen nin o 3% dos delitos que se registraron nas 800 agresións sexuais cometidas por menores. O que dicimos, vale, isto ven sendo un problema dos homes, e ese pequeno porcentaxe non conforma unha maioría como para ser algo de xénero, vale? Simplemente é casos aislados. Eso sí, son casos aislados. En cambio, a gran maioría, que son ese 97% deses 800 casos, é problema dos homes, vale? Da cultura e da educación que recibiron. E nada, vamos a deixalo aquí, vale? Por hoxe eu creo que está ben, creo que repasamos bastantes cousiñas, vale? Nada, quedou ben resumida a actualidade do día, verdad? Quedou ben enfatizado moitísimas cuestións, vale, que había que tocar, que me parece que hai que tocar precisamente sobre isto, e ao final, pois, que o presidente do goberno formando parte dun partido que é bipartidista se queira ir á final do mundial cos cartos que isto implica e que custan, que miramos que custa, vale, ir ao mundial, pois que non nos sorprenda que acudan hasta ali, vale, porque obviamente vamos a ver, pois esa cúpula porca, vale, que son capaces de pagar 40.000 euros por un asiento precisamente para ver unha hora e media de partido mentras unha gran cantidade de xente está morrendo, vale, está morrendo a mans dos israelíes e por culpa do goberno do que se está celebrando todo eso. Polo tanto, eses cartos, esa involucración, ese movimento podría ir dedicado a moitas outras cousas. A xente te venderá pois que teñen dereito de disfrutar e todo isto, pero todo ten un límite, vale, ao final, en fin. Queda todo dito. Mañán seguimos.